Desta volta falaremos da creación administración, podemos decir, de usuarios, vale? Antes de nada, mencionar que hai dous ficheiros clave, ou chave, nesta xestión de usuarios, vale? Un sería o etc shadow e outro sería o etc passwd. Podemos consultar con etc passwd, vale? Fixademos que estou accedendo como usuario normal, vale? O ficheiro passwd pódese consultar como usuario normal e aquí teríamos unha serie de información. Fixados, o primeiro sería o nome do usuario, neste caso sonámonos root e profesor. Os dous puntos sería o carácter separador, despois viría a contrasinal, X. Si, bueno, como podes deducir, a contrasinal non é X, o único que está indicando é que esa contrasinal está cifrada, vale? O seguinte que vería sería un número, vale? Neste caso un 0, pero no caso profesor sería 1000. Ese sería o identificador do usuario, é dicir, o UID. O ID do profesor sería 1000 e o GID, é dicir, o Group Identification, o identificador do grupo, sería 1000 tamén. A continuación, despois dos puntos, ven profesor, que foi o nome que nos lle puxemos. A continuación viría o directorio home, vale, dese usuario. Neste caso home profesores, imos a root, sería o home do root, sería /root. E por último teremos o shell, xa o falamos, isto xa o comentamos cando falamos do shell. Neste caso nos temos bash por defecto, vale? E profesor tamén ten bash. Bueno, isto sería o contido de etc passwd. Despois teríamos etc shadow. etc shadow xa non nos permite acceder como un usuario normal e teremos que acceder como root, vale? etc shadow. Neste caso, a información que temos pois será o nome do usuario, vale? A contrasinal, pois, como podes ver, esta contrasinal non é unha contrasinal cifrada, vale? Isto sería un número que indica o último cambio da contrasinal, vale? E, bueno, despois unha serie de numeración que ten que ver con isto, con temas de validez de contrasinal, etc., que non nos interesa. Vale, pero lembrade que este ficheiro xa precisamos acceso como superusuario. Hai outro arquivo interesante que sería o etc group, vale, que aquí amosa información sobre os grupos. Se nos fixamos, imos aquí a profesor, pois profesor sería o identificador do grupo. Despois teríamos o GID, que xa falamos del, e, bueno, despois virían o número unha lista de usuarios que pertencen a ese grupo, vale? Como este é un grupo por defecto, pois ten un usuario profesor por defecto, neste caso non aparecería nada, pero fixadevos nestes casos como se engaden eses usuarios a eses grupos, vale? Separados por comas. Entón, para crear novos usuarios, novos grupos, eu podería traballar directamente con estes ficheiros, vale? Crear unha entrada en etc password, perdón, en etc passwd, asignarlle unha contrasinal con passwd, é dicir, é bastante farragoso e podería dar pé a fallos, vale? Por eso utilizamos unha serie de comandos que veremos a continuación. O primeiro comando que veremos será o useRadd, vale? Permite engadir usuarios e ten unha serie de parámetros ou de opcións moi interesantes que pasaremos a detallar. A primeira será o directorio home, vale? Vou crear un usuario que se vai chamar Gerardo e voulle crear un home Gerardo. O seguinte parámetro será o grupo principal deste usuario, que tamén sería Gerardo. Que pasa? Que o grupo Gerardo non existe, co cal o primeiro que teño que facer é crear un grupo. Para eso teño o comando group a Gerardo. Está mal escrito? Non está mal escrito. É que, bueno, fixen un exit, non quería facer un exit. Vale, teño que facerlo como root Gerardo, vale? E agora se consulto o ficheiro etc groups, etc group, vale? Veremos aquí abaixo un novo grupo, Gerardo, co identificador 1001.
Unha vez teño creado o grupo, xa podo engadir usegraph. Quedamos que o home era -d. O grupo principal será Gerardo. O grupo secundario meterei en profesor, vale? Podo engadilo a unha serie de grupos xa existentes, pero fixadevos que o secundario sería a opción G mayúscula, vale? Agora vería a contrasinal, o que pasa que eu a contrasinal prefiro non poñer ya por aquí, por temas de cifrado, entón pasaríamos o shell, que sería a opción -S. E vou dicir que por defecto arranque en big bash. E o usuario ese será Gerardo, vale? Agora podo consultar o etc passwd, e aí temos a Gerardo, vale? Con todos os datos que lle din, vale? E podemos consultar o etc shadow, e aquí tamén aparece Gerardo, non ten contrasinal, e podemos consultar o ficheiro de grupos. Aí temos Gerardo. Non, fixadevos, non pon grupo porque o grupo principal é o mismo que o do usuario, pero fixadevos en profesor que ahora apareceu un novo usuario, vale? Porque lle engadín como grupo secundario profesor. Agora só me restaría unha comprobación. Só teño profesor. Vamos mirar como está profesor. Está creado por profesor, vale. Temos que crear yo home a Gerardo, vale? Para elo, e así repasamos algo de comandos que xa vimos, vale? Creamos o directorio home Gerardo. Dicimoslle que este directorio vai ser de Gerardo. Vale. E ahora listamos isto. Vale, os permisos podemos mudar tamén, podemos deixar tal e cual están, que serían 700. Vale, e a ver que ocurre. Bueno, por último, perdón, nos faltaría passwd Gerardo para establecer unha contrasinal. A nosa contrasinal de sempre, abc123. Perfecto. Damos a exit. Imos comprobar se está todo correcto, poderemos iniciar sesión. Se facemos su guión, ollo, e desta volta poñemos o usuario, entra perfectamente, a contrasinal é correcta e aparece home Gerardo, vale? Entón, lembrade xa, su xa non é, a estas alturas, xa non sería só propio para facernos root, vale? Tamén valería para este tipo de operativas. Existe o comando login tamén, pero bueno, apetecíame que visedes este uso tamén do comando su. E bueno, existen moitos máis comandos relacionados cos usuarios que deixovolos para que probedes vos. Vale, este sería o comando de creación de usuarios que utilizaremos nos en clase, vale, porque é o máis completo e máis parametrizable, pero despois tamén podedes probar con add user a ver cal é a diferencia, vale? Facede probas, bueno, del user xa o propio nome indica o que fai, o user del, user mod, group add xa o vimos, add group, vale? Semellante a group add, del group del, vale? E bueno, despois temos unha serie de comandos para pois, que nos di os grupos aos que pertence o usuario, este comando xa o vimos tamén, é dicir, bueno, ahora penso que co que sabemos ou sabedes xa podes traballar dun xeito bastante potente cos usuarios, creación de usuarios, asignación de permisos, inclusión en grupos, exclusión en grupos, etcétera.